Ola, son Isabel Morán Cabanas e a pedido da editora A Través deixo-vos aquí unhas brevísimas palabras acerca deste volume que acaba de ser publicado sobre a lírica medieval, a lírica galego-portuguesa Compostela, de que son coautora xunto cos meus colegas Iara Frateschi Vieira e Xosé Antonio Souto Cabo. O título, A Santiago en Romaría Ben, é o primeiro verso dunha cantiga de amigo en que se celebra a visita do rei Don Sancho IV en 1286 a Compostela e en cunha doncela expresa a súa alegría por ter a oportunidade de ver o monarca e ver, claro, o amigo que o acompaña. O libro contén un conxunto de textos comentados con notas relativas á vida e á obra de cada trovador, aparecendo Compostela como un escenario vivo dunha arte en que se unía palabra, música e emoción. Entre rúas e claustros, entre o profano e o sagrado, ecoan voces rimadas que fixeran desta cidade un espazo privilexiado de difusión da poesía nacida na Península Ibérica, no noroeste da Península Ibérica, entre os séculos XII e XIII e que constitúe a primeira manifestación literaria da Galiza e dos países de lingua portuguesa. Acabo xa convidándovos á leitura destas páxinas de A Santiago en Romaría Ben, a lírica galego-portuguesa en Compostela, esperando que sexan do voso interese.